A historia da Limia é patrimonio das xentes da comarca. Patrimonio de pedra e de terra, de folclore e de tradición, de máscaras que percorren bailando as rúas e camiños das nosas vilas e aldeas. Temos unha terra traballada, que deu de comer a moitos. Temos lugares que agochan contos, lendas e rumores. Temos unha historia que contar. Só falta alguén que a conte como é debido. E tes algunha dúbida de que non o faremos nós? Tes algunha dúbida de que imos ser os primeiros en contarche o que acontece? Tes algunha dúbida de que falaremos alto e claro? Tes algunha dúbida de que non estaremos ao teu carón cando nos precises? A ver, tes algunha dúbida? Porque se non a tes, mellor non nos leas. Diario da Limia. Tes algunha dúbida?